Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradi Gaita. No vídeo de hoxe vou a coller 4 punteiros de distintos artesáns e voulle pedir ao gaiteiro Alberto Colla que os probe para que nos diga que cousas destaca sobre cada punteiro. Nesta ocasión empregamos punteiros de Antón Corral, de Gil, de Seivane e de Miguel Rivas, todos afinados en do. Ola Alberto, que tal? Moi boas. Gracias por recibirnos en Tradi Gaita. A ti. Vamos a probar 4 punteiros. Bueno, xa sabes, gustaríame que tocases un pouco con eles para ver os diferentes timbres das madeiras e de paso, pues bueno, que me digas que che parecen ou que destacarías deles. Bueno, pois este é un punteiro de Antón Corral, en Cocobolo, do ano 2004, e ten un timbre potente, pero ao mesmo tempo ten corpo, non é solamente un espectro máis de agudos, sino que ten como moitos medios tamén, é un punteiro con corpo. E gustame moito precisamente por eso, non? Que enche cando tocas. Despois, pois de compensación, afinación, está todo moi ben. E pouco máis hai que dicir. Bueno, aparte de que é unha obra de arte, non, das do mestre Antón, non, con moitos adornos. Bueno, pois este é un punteiro de Seivane, en Granadillo, do ano 2006. Gústame moito o timbre que ten, porque, un pouco en contraposición aos punteiros da escola de Antón Corral, pois teñen un sonido con máis agudos e con menos medios. Isto fai que o sonido sea moi brillante. É un timbre que realmente me gusta, porque é como se tiveras o timbre dunha gaita en re, o brillo dunha gaita de re, pero nunha gaita en do. Entón creo que é moi interesante. De feito, pois, uso indistintamente tanto este punteiro como de Antón Corral, dependendo para que utilice, pois ben poño este ou o de Corral. Bueno, pois este é un punteiro de Gil, de Ponteareas, en Granadillo, que tamén, igualmente que os punteiros do seu mestre, de Antón Corral, teñen un volumen considerable, son punteiros potentes, con corpo, que enchen, e que en afinación están moi ben compensados. Bueno, todo depende tamén moito da palleta, non? Como sabemos. Esta palleta está un pouquiño dura, o mellor había que pechala un pouco para facilitar o requinteo. Pero bueno, que un punteiro que está moi moi ben.
Bueno, pois este é un punteiro de Miguel Rivas, moi bonito, por certo, tamén, no estilo de, da escola de Corral, que tamén ten un timbre similar ao de Antón e o de Gil, porque, bueno, ao fin e ao cabo é da mesma escola, non? Se cadra a madeira, fai que teña menos brillo, non? Un timbre un poquinho máis doce, unha madeira menos densa, pero que, polo xeral, ten as mesmas características, non? Vai moi ben en requinteo, a compensación da afinación tamén moi ben, e despois, bueno, o traballo tamén de incrustacións e combinacións de madeiras no estilo, no mesmo estilo de Antón Corral está fantástico, a verdade. Gran punteiro. Vamos a aclarar que nesta prova dos punteiros as palletas influen moito no seu son, e que neste caso, pois, bueno, é orientativo, sí, non? Claro, é sabido por todos, non? Que o timbre, o volume dun punteiro vai depender en grande medida da palleta que teña. Polo xeral, as palletas cadradas, de pala cadrada, sacan máis volumen, as de pala cónica, menos volumen, se cadra máis brillo, e as propias madeiras nas que estean feitas os punteiros tamén van a influir moito, non? Por eso vimos que non tiña exactamente o mesmo timbre ou un punteiro de granadillo que un feito en bubinga, non? A diferencia de densidade é importante. E ata aquí o vídeo de hoxe. Espero que fose do teu agrado. Non olvides en suscribirte a canle e en visitar as nosas redes sociais. Vémonos no próximo vídeo.